Sí, a participación creo que foi moi boa, a verdade que foi un tiralo moi ben organizado, un entorno espectacular. Evidentemente Baiona pois, é un sitio moi bonito para facer unha carreira destas características. Eu penso que todos os triatletas desfrutaron do percorrido e de como estaba montada a proba. É unha carreteira dura, non? A verdade é que fixen adestrando moitas veces e o vento pois simplemente fai a proba máis dura, non? Eu creo que os vos ciclistas pois disfrutaron porque é un aliciente, é un punto de dureza que lle dá a proba que lles gusta, e os que o pasaron un pouco peor na bici, pois bueno, podrían facelo mellor correndo, non? Pero eu creo que tamén as probas se fagan duras con este tipo de condicións. Yeah, the race is so beautiful. The course is gorgeous. Like the swim was really nice and clear water and nice temperature, nice beaches, and yeah, it was really nice to swim. Que es muy bonita, las playas son muy bonitas aquí y que era una carrera muy bonita. Eu sei que aquí a auga está un pouco máis fría que en Lanzarote, pero bueno, tamén gústame máis nadar aquí porque eu nacín aquí, vivo aquí, como que coñezo máis as rías, as praias, entón síntome máis a gusto nadando en auga fría que en outras zoas que a auga é máis quente. É unha carreteira dura, non? A verdade é que fixen adestrando moitas veces e o vento pois simplemente fai a proba máis dura, non? Eu creo que os vos ciclistas pois disfrutaron porque é un aliciente, é un punto de dureza que lle dá a proba que lles gusta, e os que o pasaron un pouco peor na bici, pois bueno, podrían facelo mellor correndo, non? Pero eu creo que tamén as probas se fagan duras con este tipo de condicións. Bueno, a verdade é que é sempre un placer correr aquí na casa, máis ou menos preto de Pontevedra, e a verdade é que, bueno, unha carreira moi bonita como o ano pasado, xente de moito nivel como Alberto Castiñeira ou Iván Rubio, e a verdade é que, bueno, primeira posición, un gran entreno de calidade, a verdade, e nada, seguir preparando a semana que vene en Pontevedra a Liga de Clubes co Fluvial e a seguir dándolle duro. Aí a mar aberto perfectamente, un mar plan totalmente, e a bici moi bonita, con subidas e baixadas, e sobre todo correndo tamén, gustoume moito este percorrido por arredor do castelo. A verdade é que estou moi contento por o segundo posto, porque xa te digo, o primeiro era moi difícil, xa viña con esa mentalidade, pero bueno, había que loitar o segundo posto porque o que te dís, había xente moi boa por detrás, púsenme na bici nesa posición e aguantei nesta meta e moi contento por él. Sí, bueno, cuando salí a correr ya salí con todo a full, tenía que recuperar tiempo, tenía que coger el tercer puesto, y en cuanto cogí el tercer puesto, bueno, ya mantener ritmo y llegar a meta. Sí, a participación creo que foi moi boa, a verdade que foi un tiralo moi ben organizado, un entorno espectacular. Evidentemente Baiona pois, é un sitio moi bonito para facer unha carreira destas características. Eu penso que todos os triatletas desfrutaron do percorrido e de como estaba montada a proba.